E agora imos a outra función sintáctica que vos pode resultar un pouquiño máis complicada, que é a función de predicativo. Vou facer alusión a unha pista memotécnica, que sabedes que me encantan, que inventou Lucía, e é que o predicativo normalmente está desempeñado polo adxetivo, e os dous vedes que riman, os dous acaban en ivo. Entón, predicativo normalmente é un adxetivo. Ese adxetivo aparece na oración e dache unha característica ou ben do suxeito ou ben do complemento directo. Por exemplo, véxote feliz. E outra característica é que responde á pregunta de como. Entón, véxote feliz. Como te vexo? Feliz. Bueno, aquí vemos que este feliz responde á pregunta de como. Pero poderíase confundir cun complemento circunstancial de modo que tamén responde a esta pregunta. Entón, que é o que temos que mirar? Pois que categoría, que tipo de palabra desempeña esa función. É un adxetivo? Sí, feliz é un adxetivo. Entón, está claro que isto sería un predicativo. E ademais vedes que dá unha característica do complemento directo deste T que sempre funciona como CD, CDT, pista memotécnica. Imos coa seguinte oración. O estudante agarda nervioso. Vemos por aí algún adxetivo? Sí, nervioso, vale? O predicativo é un adxetivo normalmente, que dá unha característica do suxeito ou do CD. Neste caso, dá unha característica dese suxeito, o estudante. Responde a pregunta de como? Sí, pero tamén o complemento circunstancial de modo. Vexamos entón que tipo de palabra é nervioso, adxetivo, perfecto. Entón, vai ser un predicativo. Atopeina moi contenta, vale? Moi contenta. Agora temos dúas palabras, pero nestas dúas palabras a máis importante está claro que é contenta. De feito, nós podemos sacarlle o moi. E vedes que a oración queda perfecta. Se a palabra máis importante fose moi, o sacar contenta, a oración quedaría igualmente correcta, pero non é así, vedes? Atopeina moi, pero moi que? Necesita entón de contenta, porque contenta entón aquí é a palabra máis importante. Pois ben, como atopei? Pois moi contenta, responde a pregunta de como. Imos polo bo camiño, pero claro, a pregunta de como responde tamén o complemento circunstancial de modo. Que é o que temos que mirar? Pois se hai por aí algún adxetivo, e hai no, que é contenta. Aínda que vaya con este moi, que é un adverbio, que vai modificando a contenta, lembrade, a palabra máis importante nestas dúas é un adxetivo. E indicache unha característica do CD, porque o predicativo sempre indica unha característica ou do CD ou do suxeito. Ben, imos agora con outra oración. Chegou moi ilusionada. Hai por aquí algo que che responda á pregunta de como? Sí, como chegou? Moi ilusionada. Como a pregunta de como pode responder un complemento circunstancial de modo e o predicativo, pois teño que mirar que tipo de palabra teño. Qual é a palabra máis importante destas dúas? Está claro, ilusionada, que é un adxetivo. Entón, se é un adxetivo, non o dubidemos, xa non se trata dun complemento circunstancial de modo, vai ser un predicativo que rima con adxetivo. E se vos fixades, indica unha característica dese suxeito elidido que é ela. Porque os predicativos, insisto, indican unha característica ou do suxeito, vale? Ou do CD, como víamos aquí arriba. Outra oración, vendeu a casa moi barata. Que vendeu? A casa, vendeuna. Este sería o complemento directo. Moi barata. Como a vendeu? Moi barata. Ben, isto responde a pregunta de como. Por lo tanto, pode ser un complemento circunstancial de modo ou un predicativo. Que é o que temos que facer? Mirar a palabra máis importante. Hai dúas, pero a máis importante destas é barata. Barata é un adxetivo, entón, adxetivo rima con predicativo. Pois, efectivamente, estás ante un predicativo que che indica unha característica, esta vez, do complemento directo. Insisto, sempre dan características do suxeito ou do CD. Deixo o cuarto ordenado. Ben, que tes que deixar? O cuarto. Isto sería o complemento directo, vale? Como tes que deixar? O ordenado. Volvemos outra vez a pensar que podería tratarse dun complemento circunstancial de modo.
Pero lembrade, o complemento circunstancial de modo non está desempeñado por un adxetivo e ordenado é un adxetivo. Entón volvemos ter un predicativo. Predicativo rima con adxetivo. En este caso, de quen che está dando unha característica do complemento directo, deixa o cuarto ordenado, deixa o. Ben, estamos xa fartos de decir que o predicativo indica precisamente unha característica ou do CD ou do suxeito. Así que, recompilando, predicativo desempeñado mayoritariamente por adxetivos. En segundo de Bach, veredes que non sempre é así, pero quedade en segundo de eso coa idea de que basicamente é o adxetivo o que funciona como predicativo. Responde a pregunta de como, igual que o complemento circunstancial de modo, pero a diferenza está precisamente na categoría que desempeña esta función. Aquí, adxetivo. Vimos o predicativo e agora imos ver exemplos de complemento circunstancial de modo, que é a función sintáctica que acostumamos a confundir co predicativo. Pero antes de entrar no complemento circunstancial de modo, puxenvos aquí 3 oracións. En cada unha delas ides encontrar unha parte que responde á pregunta de como, vale? Lembrade entón que a pregunta de como vai nos responder tanto o predicativo, PTVO, vamos a escribirlo así, en abreviaturas, e o complemento circunstancial de modo. Entón, imos buscar nestas 3 oracións a parte que responde á pregunta de como. Ela chegou rapidamente. Como chegou? Rapidamente. Vale? Como responde a pregunta de como, ben podería considerarse un predicativo ou un complemento circunstancial de modo. Despois vemos de que se trata. Ela chegou, cansa. Como chegou? Cansa. Predicativo ou complemento circunstancial de modo? Ela viuna, cansa. Predicativo ou complemento circunstancial de modo? As 3 responden á pregunta de como. Pois ben, teñamos en conta unha cousa. O predicativo normalmente está desempeñado, como dixemos, por un adxetivo. Adxetivo rima con predicativo. E o complemento circunstancial de modo, a ver, aí se non se ve, e o complemento circunstancial de modo, entón, só estar desempeñado por un adverbio. Os adverbios, que son? Os adverbios son as palabras que modifican o verbo. Por eso se chaman adverbios. Modifican a un verbo. O predicativo, en cambio, modifica o complemento directo, vale? O complemento directo ou o suxeito, como xa vimos. E este, o complemento circunstancial de modo, como acabamos de decir, modifica o verbo. Entón, este rapidamente, primeiro, partimos de que é un adverbio, como todos os acabados en mente. Pero, ademais diso, danos unha característica do suxeito dela? Non. Estános dicindo como chegou. É dicir, modifica o verbo. Chegou como? Rapidamente. Ela chegou cansa. E este cansa estános dando unha característica da súa chegada, de como foi a súa chegada? Non. Estános dando unha característica do suxeito ela. Esa ela atopábase cansa ao chegar. E este cansa estános dando unha característica do complemento directo. Ela viuna, pois, por exemplo, a Pepa cansa. Este cansa dinos unha característica de Pepa. E non da maneira de ver a esa persoa. É dicir, o complemento circunstancial de modo só estar desempeñado por un adverbio que modifica directamente a un verbo. E o predicativo está desempeñado por un adxetivo que modifica a un complemento directo ou a un suxeito. Ás veces é moi difícil ver si esa parte da oración que responde á pregunta de como é predicativo ou complemento circunstancial de modo, porque non se ve con claridade si modifica o CD, o suxeito ou o verbo. Entón, neses casos, o meu consello é que vos fixedes no tipo de palabra que aparece nesa estrutura. Se é un adxetivo, pensade nun predicativo. Se é un adverbio, que como tal vai modificar o verbo, tratarase dun complemento circunstancial de modo.
Fixadevos agora porque os exemplos que vos acabo de pôr presentan, non obstante, un complemento circunstancial de modo e non un predicativo, pero todos responden, se vos fixades, a pregunta de como. Chegou rapidamente. Como chegou? Rapidamente. Ben. Observouno devagar. Como observou? Devagar. Camiña ás presas. Como camiña ás presas? Recolleu a modo. Como recolleu? A modo. Fíxomo adrede. Como mo fixo? Adrede. Faloume ben. Como me falou? Ben. Entón, poderíamos pensar, estamos ante predicativos porque responden á pregunta de como? A única maneira de ter clara a resposta é mirar a categoría que desempeña cada unha destas estruturas. Rapidamente, que teño aquí? Un adverbio. Pois entón isto vai ser un complemento circunstancial de modo. Observouno devagar. Que devagar? Un adverbio. Entón temos un complemento circunstancial de modo. Que as presas? Outro adverbio. Temos entón complemento circunstancial de modo. A modo, que é? Outro adverbio de modo. Entón temos outra vez complemento circunstancial de modo. Adrede, que é adrede? Outro complemento circunstancial de modo. Ben, que é? Outro adverbio. Por tanto, complemento circunstancial de modo. Se en todas estas oracións tiveramos aquí un adxetivo que respondese á pregunta de como e que nos indicase unha característica do suxeito ou do CD, estaríamos ante un predicativo. Por exemplo, chegou canso, observouno sorprendido, camiña acalorado, recolleu nervioso, fíxomo desesperado, faloume triste. Vedes, neste caso, nos casos que acabo de pôr, teríamos un predicativo. Por que? Porque aínda que respondan a pregunta de como estes complementos circunstanciais de modo, xa teño adxetivos. Notades entón a diferenza?